A Xunta concedeu no 2025 un total de 136 axudas para a adquisición de vivenda protexida, por un importe de 1,6 millóns de euros. Así o destacou hoxe a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Llegue, na súa visita a Ourense, onde fixo balance desta liña de achegas. Na Xunta de Galicia, na Consellería de Vivenda, somos plenamente conscientes que temos que facilitar o acceso á nosa sociedade á vivenda, e unha desas liñas de axuda é precisamente as axudas que temos para a compra de vivenda. Neste caso, para a compra de vivenda protexida. Esta é unha liña de axudas exclusiva e específica que temos na nosa comunidade autónoma, con fondos exclusivamente da Xunta de Galicia. Unha convocatoria do ano 2025 que agotouse moi rapidamente, 1 millón de euros de convocatoria inicial que tivemos que incrementar ata 1,6 millóns de euros para que entrase o máximo número de beneficiarios posibles. En total foron 136 as unidades familiares que recibiron esta axuda como Rosa na súa vivenda na que hoxe nos atopamos. As axudas alcanzan os 20.000 euros se és un menor de 36 anos e 16.000 euros se és maior de 36 anos. Polo tanto, animar a que todos aqueles que estén buscando unha vivenda, que adquiran unha vivenda protexida, pois este ano, por suposto, 2026, convocaremos de novo esta liña de axudas. Próximamente lanzarase a nova convocatoria destas achegas cunha reforzada dotación orzamentaria e sinalou que estará aberta a todas as persoas que adquirisen vivenda protexida dende o pasado 15 de outubro. Ademais, é compatible co aval mozo da Xunta, que financia o 20% da adquisición da vivenda e tamén coas axudas a promotores e cooperativistas na liña de compra-venda, unha liña de fondos propios da Xunta, pola que se impulsa a construción de nova vivenda protexida en colaboración co sector.